O alcalde de Noia, Santiago Freire, e a tenente alcalde Laura Salgado mantiveron un encontro coa conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, na que o estado das pontes do municipio foi un dos temas principais. De cara a 2020, o Departamento Autonómico investirá 700.000 euros no arranxo de Ponte Nafonso. Trátase dunha actuación ambiciosa, posto que a infraestructura presenta unha capa de rodadura moi inestable, tanto que foi preciso restringir o tráfico pesado. O acondicionamento e mellora da ponte de Ponte Nafonso, que se levantará o firme, o pavimento que hai agora mesmo, e se sustituirá por un empedrado. Tamén se cambiarán as varandas, que están moi deterioradas e supoñen un perigo para os transeúntes, e tamén melloras no alumeado. Non será esta a única intervención da Xunta nas infraestructuras viarias, posto que tamén se procederá ao reforzo dos elementos de protección lateral da ponte de Ceilán. O investimento de 200.000 euros implicará tamén a mellora do alumeado para permitir o tráfico peonil en horario nocturno. En canto á iluminación, completarase tamén o proxecto xa iniciado no viaduto sobre a ría. As obras de dotación de luminarias comezaron hai meses, pero permanecen paralizadas por mor da creba técnica da empresa adxudicataria. Será preciso iniciar novamente o proceso de licitación para completar os traballos. Ademais das melloras en infraestructuras de comunicación, destaca o gran proxecto de seguridade viaria na Barquiña, que se iniciará tamén o próximo ano. Que nos inicios do ano que ven comenzaránse as obras para a instalación da rotonda no cruce da Barquiña, que é algo tan solicitado polos veciños, e que é un cruce con moitos problemas, aínda que xa se fixo unha actuación que mellorou moito a seguridade vial. Creo que esta rotonda vai a dar un servicio estupendo, e xunto con esta rotonda vanse a facer todas as beirarrúas a ambos laterais, dende o cruce da Barquiña ata aquí a entrada da Alameda. É unha obra que conta con un investimento de 1.170.000 euros, moi importante para o pobo. Na xuntanza abordaron tamén os avances previstos no sistema de depuración ou a reforma da estación de autobuses que vén de saír a licitación.